Que eu sempre digo o mesmo, non? Que nós temos moita ilusión, as nenas teñen moita ilusión do campeonato, sabemos que temos uns rivais difíciles enfrente, pero bueno, o que pasa no fútbol pois pode pasar de todo, podemos gañar a Cataluña, esa é a mentalidade que imos para o primeiro partido. Cataluña sabemos que vai a ser un rival difícil, que bueno, é unha potencia en femenino, sempre están en fase final, sabemos que probablemente intente dominarnos con balón, que vai a ter rapazas individuales que van a marcar a diferencia, pero bueno, nos vamos a facer o noso papel e intentar aguantar, intentar tamén, porque non saírlles nos con balón. E Aragón a priori pois é un pouquiño máis asequible, pero como che decía ao principio, ao final nun campeonato de España podes pensar que é asequible elevar un chasco, non? Entón, para nós van a ser igual de difíciles os dous. Cataluña eso con máis dominio de balón e Aragón pois que igual sexa máis parello o encontro. Penso que non hai escenario mellor, non? O ano pasado foi en Galicia e estivemos moi arropadas, pero bueno, Lezama pois un histórico do fútbol, incluso do fútbol femenino, que é o que marca o camiño tamén un pouco, así que eu penso que o ambiente vai a ser moi bo e para as nenas igual que para nós, non? Vai a ser unha experiencia inolvidable.